Benvidos ao Preguntoiro, hoxe recibimos no plato a un home que é capaz día a día de amosarnos eh, con postela dun xeito diferente o fotógrafo Xaime Cortizo. Benvido, Xaime. Moitas gracias. Eh, gracias. Eh, é eh, difícil, eh? O que ti faz, e eh, esta é casi a tua parte máis amater do teu traballo, ou a parte menos... Eh, a que sacas menos partido económico, non? Uh -huh. Eh, que como ti reflictes case todos os días Compostela nas túas redes sociais non? e, e, sempre hai unha visión nova da, da, cidade Bueno, a verdade é que eu son un, un, un namorado da, da cidade non? É unha fonte de inspiración, unha musa constante non? E, e non me canso de, de pasear polas súas rúas E cada vez, cada día, can, cando vou por elas, pois descubro algo, algo novo non? É unha fonte inesgotable, a verdade, esa compostela de, vamos, é máxica, totalmente. Mira, eh, Ti és máis fotógrafo de paisaxes que de retratos? Pois a verdade é que antes era máis de, de paisaxes, uh -huh. pero eh, sigo sendo de paisaxes, de feito, bueno, agora estou facendo un proxecto exclusivamente paisaxístico. Si, sí, falaremos, falaremos. De... Pero, pero a verdade é que o retrato é a verdade que teme tamén fascinado e, e cada vez gustame máis. Eh, de feito, bueno, eh, é un reto constante. Tá. Pero o mellor o que, o que máis chega ao público, non? Do que ti fai, sí. Que do que ti faz, é máis a paisaxe que, sí. que, que o retrato. Sí, ¿no? a verdade que si sí. Pero bueno, así que... Que, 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 que podes traballos. facer, podes facer eh, a nivel fotográfico, non? Podes facer un pouco o que se che encargue. Sí, un pouco todo terreno, non? Pero... Mm. Dentro da mesma liña, ¿no? tendo un pouco co, con a coherencia, cos meus valores, que claro. penso que son fundamentais tamén a hora de, de realizar o meu traballo, e que tamén un pouco reivindicativo. Tamén intento co, coas miñas imaxes pois pues, un pouco reivindicar ese tipo de valores de sostenibilidade, do trato cercano coas persoas, dun mundo, penso que un mundo mellor é posible a través dos pequenos xestos diarios e que entre todos eh, ese de, de un xeito cercano podemos conseguilo e, e tento plasmaro no, nas miñas imaxes. Que ao final pensas que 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 David sempre pode vencer a Goliat? No? Non hai a Goliat. Bueno. Os pequenos <laughs> grandes darea si sí que suman. Bueno, eu penso que si. Sí. Eu eso tamén, mí. eh? Eu tamén no penso se, no, que, que no, a individualidade e no. o pouquiño a pouco de cada sí, un sí, ao final sí. Fai, fai grandes cousas. Falábamos de paisaxes que estabas a, a desenvolver neste, nestes días eh, un traballo para Turgalicia uh -huh. onde estás a, a percorrer eh, toda, toda a comunidade autónoma, sí, sí, non? Sí, sí. Viñas de facer mil kilómetros. Sí, de estos tres días facendo así máis de mil kilómetros e eh, percorrendo esos rincóns, e eh, miradoiros, impresionantes, ¿no? Que la que verdad es que, que Galicia que eso que, que también que decimos, ¿eh? también soy enamorados enamorado de Galicia ¿eh? y que una fuente también, que, que, que maravilloso. Eh, y a su diversidad, sobre todo, porque podemos atopar desde costas salvajes como Faro do Cabo Boilano, montañas como Caurel, la ribeira Sacra, o vale, peque, pequeños valles, pequeños ríos. Eh, bueno, Dios, que, que maravilloso. Porque eh, tú es feliz eh. con tu trabajo. Eu disfruto moitísimo co que fago. A sí, verdade é ¿no? que sí, paso moi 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 ben. Eso é moi importante ao final. Eu penso que é fundamental, no? Porque tradúcese tamén no no resultado e, e a paixón que lle dedicas e as horas que son moitas horas, de día, de noite, dormir pouco, a verdade, pero pero se faz o que que che gusta, todo é moito máis estudado. Porque agora explícame, que fai un bo fotógrafo, ¿non? Cando se atopa Eh, ...por ejemplo que a Catedral... ...ten en frente de sí a Catedral... Eh, ...¿qué haces?... ...¿qué faimo claro. un fotógrafo?... Eh, ...tratar de sacarla diferente... Hombre, eu tento fuxir dos tópicos, no? Un ah, eso primero, non? Eso sí. é o primeiro, non? Fuxir dos tópicos. sí, dos tópicos, incluso cando vou de turista a unha cidade, a ver, recentemente estive en, en Milán, por exemplo. Que era carísima. Era carísima, era carísima. Iso sei non porque me <laughs> contaches. iso. É carísima, pero digo que, a ver, por exemplo, está o Duomo, está sí. eh, enfermosísimo, e eh, eh, aí está, non? Eh, a súa fachada e tal. Pero digo que de, de, de máis alá diso está unha cidade coas súas peculiaridades, os seus rincóns, e dentro de, de monumentos típicos, pois pues, tamén outra visión, ¿no? aportar outro, outra visión sobre, sobre ese tipo de monumentos, por exemplo, esa, ou esas cidades. Eh, Ti eres de móvil ou de cámara? Eu son das dúas cousas. A verdade é que, que, que sí. Que non, favor. non é nada purista? No, non. Digo, non móvil supoño máis para unha historia, redes, máis amateur... Sí, eu emprego todos os días, eh, eu con, con esta, por exemplo, esta cámara sempre me acompaña. Esta? Sí. Esta É a cámara que sempre te acompaña. Sí, esta sempre me acompaña, a, a máis de, de outras que levo comigo, e por suposto o, o móvil tamén. E es de filtros? Pois pues, algún filtro emprego tamén, e, incluso editos filtros tamén, Que, Creo que non son purista en ese aspecto. ¿no? E, que pensas de todo a, a saturación e a perfección absoluta que amosamos nas redes? Eh... Bueno, é un pouco teatro, non está claro que é unha forma de, de mostrar o que queremos mostrar, que todos pensen que, que somos super felices, que todo é maravilloso, evidentemente, xa o sea, todos sabemos que non é así, pero digo que Eu penso por exemplo, Instagram, que Ajá. que é, que é unha rede que que máis me gusta actualmente, por eso seguramente. Estou contigo. Eh, e que tamén eh nos amos a outras, outras realidades, outros mundos, eh entramos na na vida de outra xente, do, do outro lado do planeta, por exemplo, en Xapón, en Japón, Brasil, mm. que nos amosan a súa vida diaria e penso que moi interesante ese aspecto máis al lado postureo e das cousas aí. Pero bueno, hai que tomalo con, ah. con, certa relatividade. E supoño que para ti tamén é un xeito de amosar parte do que podes facer. Non do teu traballo, pero do teu traballo moito máis amplo. Claro. Si, sí, eu, por exemplo, nas redes sociais eh, amoso unha pequena parte do que é o meu traballo, tamén por temas de contratos ou de exclusividade, etc. Eh, pero sí que amoso un pouco cal é o meu, meu estilo, a forma de, de ver o mundo. E eh, bueno, aí eso, eso que intento cada día, polo menos a través de unha imaxe o día, aproximadamente, unha dúas imaxes o día. E o blanco e negro arregla todo? O, o blanco e negro sí que aísla un pouco, eh, nos concentra un pouco, por exemplo, nas persoas, nas súas expresións, pero non, non arregla todo. Non. O sea, porque se si tens unha foto horrorosa por moito que lle metas blanco e negro... <laughs> un filtro... <laughs> Algo se pode facer, pero digo que o blanco e negro é un mundo aparte. Evidentemente, é outro tipo de linguaxe que nos aporta un código diferente o da, o da cor. Eh, cada cousa ten as súas ventaxas e as súas E ti segues a ser un romántico ou xa quedou absolutamente desbotado daqueles de revelados clásicos en, en cubeta? Sei pues, o que te comentaba. A verdad é que non son purista. Eu comecei co, co analóxico e co esas... Positivados ahí en los cuartos, como, como, con luz, luz vermelha, sí. la verdad es que era muy relajante, porque ya era, era un mundo analógico, pero elevado ya al máximo, incluso antes ya casi can, cuando no había ni móviles, sí. pues ya, bueno, eh, bueno, era otra, otra realidad de que sí que, a ver, de vez en cuando sí que, ¿Que, pues sí que votó Mandel? sí Mandela. ¿Por qué? Pero para que traballos? Eh, bueno, para temas de... maior máis artísticos, máis persoais, cun tipo de técnica moi concreta. Pero en xera, verdad, que non son nada nostálxico. E eh, para o día a día, o traballo do día a día, é eh, inviable tamén, digo, que ese tipo de tecnoloxía. Eh, ties capa de facer paisaxe, eh, uh -huh. facer un revelado clásico ou eh, en digital, eh, facer os pequenos eh retoques. Te explicábame alguén antes de de ir o okay, que ia ir. Ehm, explicábame alguén eh alguén eh, que se dedicaba a fotografía eh respecto ao uso do do Photoshop, non? Que uh -huh. que todos falamos do do Photoshop uh -huh. e parece que está mal visto que un fotógrafo utilice Photoshop. Entón explicábame uh -huh. algo que no. Por eso quero que timo mo confirmes ou so mo corrobores, creo claro, a a cámaras, as, as cámaras sinidi teñe unha definición altísima, unha definición superior ao que veo ollo. Ah, entón claro que nunha foto podes chegar a ver todos os defectos e, e esta persoa diciame, eu utilizo Photoshop para mm, chegar polo menos ata onde veo ollo, non? Ata que quede eh bueno, eu penso, bueno, eu sou partidario das imaxes naturais e que, que reflexen o que é a, a, a realidade, a esencia sí. do que vemos. E, entonces sí que non abuso do, do que o Photoshop, simplemente arranxo as luces, as sombras, e despois nas, nas caras, pois, al ao mellor, algún defectiño, un graniño ou algo así, pero pero pouco máis. A verdade é que, que sí que non son partidario dun, dunha exageración, nin os colores totalmente... E que hai xente eros, que parece sacada do museo eros, de cera, ás veces. Sí claro que falamos que Claro. Que, bueno, a ver, as revistas venden tamén eso, non? Eh, pasa pues cada vez. Esa pero cada así. vez hai máis persoas eh actores, músicos que protestan eh pola sí. manipulación dos seus corpos claro. en estaba sí. a pensar en en Inma, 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 non me acordo agora do apelido, a protagonista de La Novia, por exemplo. Sí, sí, o que decía outro día que Blanca Suárez. Blanca era, Suárez. Era... Que decía que era verdade, que, digo que realmente é relativo a que adelgazar para unha película. E despois decía que era Photoshop, que non era. Claro. Bueno, hai moita polémica con ese tipo de, de cousas. Pero, pero creo que a propia del tamén, nun momento dado, <laughs> eh, protestara. Eh, bueno, que os corpos son os que son, non? Y... Sí, hombre, a ver, a ver, unha boa imaxe, sempre hai trucos, non? De perspectiva, ou incluso ou algunha corrección que sí que pode axudar. En fotos a... sempre hai truco, eh? Bueno, sempre hai truco, como na televisión. Como na televisión. Aquí eu tirei xe tima de mal de bolviches. Eh, dicía antes, eh, o que quería dicir é que, é un, un fotógrafo que é capaz de eh, facer paisaxe, facer retratos, e facer algo que a mí me parece moi interesante como, como espectador, eh, que é eh, fotografía industrial. Ajá. Pois tamén, por exemplo... Agora estás traballando, non? estou ¿no? traballando nese tipo de, de campo, por exemplo, unha empresa que me contratou eso todo ano para, para intentar eso, reflexar os seus valores eh, e que se transmita o seu mimo polos materiais, as persoas que traballan ali, que se vexa tamén que, que máis alado do produto existe unha filosofía e trasladar esa filosofía tamén ao consumidor. Eh, eso que intento, reflexar esa esencia, eso esa emoción co que se traballan os materiais para conseguir ese resultado óptimo, que moitas veces os produtos xa son máis que produtos, son temas que son cuestións que que usa que que vivimos cada día e que nos acompañan, bueno, na nosa vida e que son fontes de satisfacción tamén, no? A xente xa se, se volveu concienciar de que un fotógrafo, fotógrafo profesional é eh, unha persoa con traxectoria non é o mesmo que un móvil eh, cunha cámara de boa calidade? Bueno, eh... Refírome ao típico de hai que sacar estas fotos para a empresa ou para a comunión, claro. pa comunión ou para o que sexa. Ah, non pasa nada, xa teño aquí unha cámara boa ou teño un... Móvil. Bueno, o que digo que comparen, simplemente que comparen o resultado unha cosa e de outra. Despois cada un é libre de lexir, hai gustos para todos os tipos, e digo que total liberdade, claro. Eventos pero sei, bueno. sei que faz sí, eventos fago moitos, moitos eventos, sí. pero eh, faz eh bodas, comunións, este tipo de pues cousas. Pois tamén. Eventos sociais tamén. E que o que iba a preguntar era, por exemplo, para unha boda, para unha comunión, para para un evento eh social. Cantas fotos podes chegar a facer? Non pues digo moitas. as que entregues, eh, digo cantas pues moitas, moitas. fotos para para entre para Moitas, o a sea, verdade que son de gatillo fácil, e gustame disparar son un cazador de instantes, eh, pues, 3.000 fotos tranquilamente. O mellor, 3.000 fotos. E desas fas unha selección? Faz unha selección. E eh, o que intento tamén é eso, cada instante, cada emoción dese de día que, que se vexa se, se nas imaxes. Claro, non no simplemente un documento de, de persoas, tamén un documento de sensacións. De e de emocións, claro, porque hai momentos únicos que, por exemplo cando se está vestindo unha noiva, que son momentos moi íntimos que que a maior parte da xente non, non ve. E ti te tamén tens que estar un pouco eh, como que non estás. Claro, intento ser o máis discreto posible tamén claro. en todos os ámbitos de, de traballo, e eh, especialmente nesos, porque a verdad que é unha responsabilidade, todo un honor estar nesos momentos acompañando esa xente que son momentos moi íntimos, e intento eso, reflexalos do xerito máis puro posible, sen interferir apenas no, no que está pasando. Que vas levar a Londres? E non vai de viaxe, sí. eh? estou, estou a preguntar que vai levar a Londres porque vai eh, próximamente expoñer bueno, estamos aí preparando así un, unha exposición en, en Londres, pois pues, estamos ultimando aí as, as negociacións e ser a, un proxecto relacionado Bueno, con con Alicia tamén con claro. con Santiago. Eh bueno, ahí estamos. Ahí está sacando o mellor da casa, non? Bueno, ahí estamos, eso mostrando tamén a nosa terra que tamén é importante que que se coñeza fora. As nosas maravillas. Y tamén eh a outro dos dos aspectos do teu traballo, a docencia. Uh -huh. Das clases. Bueno, dou al, algún taller, e de feito tamén a ver si de cara a este outono Eh, pois pues, argallamos ahí un un taller de de fin de semana na, na Costa da Morte, que que bueno, teño moitas ganas de tamén de máis que mais alá de das cousas técnicas, senón vivir unha experiencia e intentar ensinar o como eu entendo o que é a captación de imaxes, que non é simplemente basarse en parámetros, sino é que é percibir, observar Eh, claro, cada un eh, percibimos unha realidade diferente, non? E intentar que cada un de, de, de esos asistentes pois pues, pois pues, o consiga e que disfrute facendo tamén. Ti eh volvendo a eses valores dos que falaba dos, dos que falado toda a entrevista, eh tamén eh fíxetestes unha aposta polo espazo, polo lugar onde traballar, uh -huh. non? Eh por por ese espazo de de coworking, uh -huh. que é un lugar onde diferentes profesionais de diferentes cousas, non son non son soamente fotógrafos, uh -huh. eh comparten un espazo, ¿no? Sí, sí, sí. Isto agora mesmo en outro sitio coworking. Está aquí con na Praza de Galicia, con vistas a A Berenguela, eh, a verdade é un espazo moi luminoso, moi inspirador e cunha comunidade que que a verdade é que somos como como unha familia que nos complementamos, falamos, tomamos café xuntos, falamos das nosas nosos soños, da do día a día. E, bueno, a verdade é que moi enriquecedor, porque a verdade é que o meu traballo, fundamentalmente, no exterior, e, e bueno, esos momentos, por exemplo, de, de compartir ali con, con outras persoas, pois, pois é moi gratificante. Eu recomendo a todo o mundo que, que sí, que empregue este tipo de, de espazos para traballar. O final hai outra compostela, unha compostela moito máis calmada da que vemos nestas datas, <laughs> sí. non? Esta compostela de, dese compartir espazos de de traballo como de outro xeito co coworking que está en na plaza de Galicia, dixécheme, <laughs> ou está un fotógrafo que saca no día a día unha Compostela diferente. Eu recoméndolles que que o sigan polas, polas redes sociais. Ou está tamén pois un home que discretamente próximamente vai a a expoñer en Londres, ou está, e vou dicilo, el xa o sabe porque eu dixen 20 veces o home que me sacou unha das fotos máis bonitas que eu, que eu teño que é unha, unha foto que realmente eh, é moi coherente co que, co que ti estás a dicir é un momento, realmente non é unha cuestión de ser máis guapo ou máis feo é, é unha ser, foto uh... dun momento e... quero que intentar que, que se vexe a persoa é no? sí. quizá esa foto intento. que eu teño que para min máis son eu o xesto, eh, estou eh, esto eh, cunha libreta na man, eh... pues ese, para min é o, o maior alago que me poden facer sí. Sí, sí, sí. Sigan a Jaime, non solamente nas redes, tamén eh no que fai eh nas actividades que desenvolve eh no día a día, neses talleres, en eh, exposicións e e en todo o que fai porque a verdade é que eres un home moi involucrado tamén na cidade, non? Pois pues si, sí, a verdade é que creo moito en en Compostela, penso que ten unhas posibilidades e un potencial enorme eh que merece moita pena, digo que unha cidade única eh, no mundo e eh, que que para eso está, para, para, para explotála, vamos, un pouco, e vivila, e respetala con sensibilidade, quedamos que merece moito cariño. Quedo moito momento con esa frase, que o de creer na cidade, creer en Compostela. Xe me cortizo, moitísimas gracias. Bueno, un placer. Pois eh, creamos en Compostela, creamos en, en, Xaime, en Xaime Cortizo e creamos na xente que fai cousas boas por, para esta cidade. Nos marchamos, isto foi un pre, o Preguntoiro, continúan ca programación de Correo Televisión. Seixan moi felices.